Moi bo día. Ben, comezamos esta primeira clase de muiñeira para canto básico 1 e vou vos explicar un pouquiño como hai que facer. En principio temos que subdividir en dous grupos. A palabra que imos utilizar para este toque é pámpano. Como observades, son 3 sílabas, pero unha delas, a primeira, pam, ten un M, que é o que fai facer un segundo movimento a maiores do da percusión. Colleré a pandeireta e será o pan adiante e co M abro, co cual teño dous movimentos. Percutir e abrir. Pam, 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 pam. De segunda parte tería o pano, que como indica son dúas percusións, adiante e atrás. Pano, pano, pano. Unindo estes dous toques, tería primeiro o pam, coa súa abertura, e despois o pano. Pam, pano, pam, pano, pam, pano, pam, pano, pam, pano, pam, pano, pam, pano. Toca vos practicar o arreo.